Galicia é unha das comunidades autónomas que conta con máis distintivos de calidade, un feito que evidencia o elevado grau de profesionalización e de calidade do seu turismo. Poñendo o foco nas persoas que traballan nel, hoxe en día máis de 128.000, o Clúster de Turismo de Galicia realizou esta mañá a súa presentación en Fitur. No acto que asistiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou a importancia de seguir prestixiando este sector a través da formación especializada para dar resposta así ao cada vez maior volume de visitantes que se achega a Galicia. Chamámoslle os arquitectos do ocio e vimos a este stand de Galicia pois a poñer en valor esa filosofía, esas características que teñen cada un dos profesionais do sector turístico galego. Temos que seguir traballando na sostenibilidade, temos que seguir traballando na formación do sector para que haxa unha maior competitividade dentro da nosa comunidade. O sector está preparado para novos retos e hai unha profesionalización cada vez moito máis grande, pero hai que seguir poñendo en valor a estos profesionais, a esta xente que recibe os centos de turistas que veñen á nosa comunidade para así poder competir con outros destinos. En definitiva, apostar pola profesionalización do sector para garantir así unha calidade do servizo, mellorar a competitividade empresarial e elevar a satisfacción do visitante. Un elemento que nos diferencia, con profesionais capacitados que fomentan a sostibilidade, aumentan a empregabilidade e aseguran un crecemento económico dun sector á alza en Galicia, no que no último ano superou os 6,6 millóns de turistas.